vamos a comenzar a este pleno extraordinario, que o primeiro punto da día que é a sanción pos-plus adicional 1-2025 por financiamento gastos sociais extraordinarios. Digamos esas propuestas que esa regula de igual. Sí. Bueno, pues todo esto. A ver, nos en todo caso de unha corrección técnica vamos manter o mesmo sentido de voto como tivemos na outra, porque consideramos que o esencial non cambiou, que se sigue mantendo isto é só o desglose, que se sigue mantendo a mesma indicación dos fondos, que se naquela que diríamos que había outras cousas prioritarias sin descartar que sexa necesario e que ainda hai, por exemplo, partidas nos orzamentos que vamos a aprobar inicialmente por outra materia do equipo de goberno e da Consellería de Oposición destinados a fotocopiadoras, material de fotocopiadoras, reprografía e demais, que podría igualmente entrar aí tamén os servicios sociais e dedicar ese fondo a outras cuestións. Por eso imos a manter o noso sentido de voto que foi de abstención. Nos, igual que o BNG, quero dicir, as modificacións que se fixeron é dicir, son unha modificación técnica, cambiase a cantidad do programa F para o H, quero dicir, e nada, e cuestións técnicas non hai ningún outro cambio e, por tanto, tamén vamos a manter o anterior sentido do voto, que é a abstención. O segundo punto, que é a aprobación do Plan Único de Concellos pos-plus 2025. Ten a palabra, por favor. Bueno, a ver, como vai sempre vostede, traenos aquí e volvemos nos, en vez de facer vostede a valoración, tamén sería oportuno que nos explicara cales foron os criterios que utilizou o equipo de goberno para escoller estas obras e estas vías en detrimento de outros moitos problemas e outras moitas vías que necesitarían de arranxo no Concello, pero non quere facer esa introducción e explicarnos os motivos da selección e nada, non? Non, explico, sin problema, digo que estos aquí son obras necesarias e lógicamente van a unha bailada unha con outra. Por exemplo, esta de Francelos ao límite con Brión, temos un convenio firmado para arreglar desde Xiaxe aí. Entón, o mellor é, claro, facer un esfuerzo, pero vamos a dar para que xa quede ben e quede a carretera como civil. Non queremos deixar ese trozo tamén, porque sería, claro, non estaría ben. Despois, a nivel de, por exemplo, esta do que é del Bogo, hai o autobús que antes o autobús giraba pola carretera general, que gira ali na curva, perdón, na curva, no cruce que vai precisamente para a iglesia, pero agora métese por outro desvío, entón, esa carretera non está moi ben, e vamos a arreglar, que queremos que, bueno, os autobuses e tal, que os nenos e todo, que vai mellor, ten necesidade, igual que hai outras, pero en este caso, facémoslo valorando o microautobús, pois, o faga o mellor recorrido. E outra vez andamos tamén unha necesidade non da hora, leva tempo, xa foi nestos maiores, nos complementarios, e, bueno, agora vai directamente aí. Hai máis que facer, hai máis cousas en previsión, pero digamos que estas son as que máis urgen, así, en principio. Non é outra esa explicación, non é capricho ni moito menos. A ver, xa temos dito en outras ocasións que non é cuestión de que consideremos que sexa capricho ou non. O que sí que votamos en falta, e volvemos a reiterar, é, con todo de que estas obras son necesarias, porque hai moita necesidade de arranxar pistas no Concello, efectivamente, unha planificación plurianual de saber cales son as prioridades, salvo cando emerxentes que poda haber de que unha se deteriore especialmente por efectos climatolóxicos ou unha riada ou unha tal,
pero unha previsión de actuacións repartidas en todo o Concello, que se repartan nas diferentes parroquias, e que non vayamos un pouco a salto de mata, que entendo, son necesarias, sí, non vamos a posicionarnos en contra, pero efectivamente a pista que vai no de Xiaxe, de Tourís ou Xiaxe até Francelos, ten moita necesidade, xa se incorporará no complementario de 2023. Pero neste caso conseguimos un... E agora que incorporan o outro tramo, Sí. que igual no mellor ainda se fai, non sei se previsións teñen de execución. No, iso moi vai rápido. Non quero dicir, pero é inmediato. Porque a inmediatez son 2 meses, 3 meses, antes que esta, vamos. Eso que se vai facer. Pero bueno, esta é un proceso. Pero bueno, é igual, vamos. Primeiro esta e despois outra. Entón, digamos que se queda na unión con vertebra os concellos de unión con nós, bueno, pues xa a cousa queda mellor para a xente que ven, pues un día xa por aí, bueno, unha línea de autobús, bueno, digamos que eu creo que queda ben, e foi a idea de meterlo. A idea foi esa. Entón, bueno, creemos que está ben, de todas formas. A ver, o que pasou nesta temporada, nesas previsións, ao que usted se refiere, claro, non é igual, porque vemos agora un problema enorme nas viales, moi grande, porque hai moitos problemas con esta lama ou aquí, vamos, digamos, algo así, foi terrible. Entón, bueno, menos mal que non pasou nada que decía outro día, ninguna desgracia humana dentro do que cabe, pero que cuidado que foi terrible. Entón, non se escapas a todas as previsións, a todas, porque eu vou a varios sitios, todos nós, Iván, vamos por aí adiante, e a verdade que é terrible o que nos enfrentamos. Tedes que recoñecer que hai obras que vos botan 2 invernos, entón, efectivamente, con varias ciclos en meses en riba, eso é como 2 invernos xuntos en 15 días. Home, sí, hai pistas que están feitas que botan anos e aguantan os temporais e o paso do tráfico, e hai outras pistas que botan un par de invernos. Depende do que hai, se é aglomerado ou botan. As cifras que se incorporan aquí dos orzamentos son suficientemente elevadas para que eso non aparezan baches e fochancas aos 2 anos, como pasa en moitas outras casos. En general non é, sino que aquí temos interiores e todos están aí para desde moitos anos que van todas as aldeas, desde logo, por casi todo. E veixo que temos sitios onde están aí para a vida. O sea, para a vida non, temos moi cerqueño de aquí. Bueno, que sí que pode haber alguna que non, porque nazca algo que sea posible, hai que ver aldeas aquí pegadas que están ben, que baixo, está claro, o cual elevan o mellor desde a segunda legislatura, segunda legislatura, estamos falando de moitos anos, e están para ver, están perfectas. Entón, bueno, digamos que pode haber algún error, pode haberlo, pero normalmente non. Vale, estas tamén, van a levar un importe. Pasa que os importes subiron moitísimo das obras, que é un dos problemas que nos encontramos, que a reducción é importante, económica, a reducción é moi importante, é máis cousa, non só isto. Non palabra. ¿Tiene palabra? Sí. Vale. Bueno, entonces, vamos ao gasto corrente, xa que usted está falando de tamén das donacións, pues igual tiene que destinar un pouco máis de gasto corrente a atacar este tipo de servicios, porque é evidente que temos un abandono de cometas, de canales de derivación, de moitas cousas. Podemos solicitar as outras, tamén está a Obras de Galicia, que ten que facer un pouco asumir as súas competencias. Con respecto ao gasto corrente, que ten que ser por aí, pero bueno, subiron por aí. Chamou unha atención por os 28.000 euros, que xa é unha cantidad que vai nos orzamentos, e nos orzamentos do ano pasado, destinado a redes sumidoiros, e non vemos que realmente se estén limpando as decantadoras. Hoxe vimos un vertido no río, é verdad que non é debido á decantadora, foi por un problema accidental na destilería, pero tampouco bien sair a dicir nada, nin nunca saen cando hai tamén vertidos de decantadoras. Sí, a dicir algo. O foron aí. Sí, non sei, lo que empezamos. Fixeron as declaracións, pero non as vin. Nin dar explicación, nin salir a ver que se podía actuar, nin hai un plan de emerxencia para actuar nestes casos. Pero sí, que foron aí, lógicamente. Que fixeron? Foi o GES, foi o Protección Civil aquí. Como actuaron? Hombre, o que é coller a parte de onde fora, o que ao río abaixo, que foi sobre todo o que pasa que
non decían que non era unha cousa eles mesmos, non? Porque foi un accidente. Foi un accidente, Unha- non sei unha- se esas cousas unha pasan. gravidade- Eu estou falando... E contra eso non hai moito moito máis do que pasou, pero realmente dicen que non é unha cousa contaminante. Eu non sei. Pois estamos puxamos en contacto con Aguas de Galicia e, lógicamente, eles teñen a correspondiente competencia sobre eso. Nos estamos aí para acompañar lógicamente o que se Pero Aguas de Galicia. tamén este que Non é falou outra cousa. da Dana, non é a Dana, pero Foi- algo foi- similar, e agora están desenvolvendo o plan medioambiental, que é moi necesario. Tamén temos que ter un PEM, non temos un PEM, un plan de emergencias, que tamén deberíamos ter un plan de emergencias, cando hai problemas medioambientales. Pero non me vou ir do tema, porque ao final estamos falando de outras cousas. En canto ao gasto corrente, vimos un informe este que está, pero tampouco que damos grandes conclusións de aí, vale? Eu entendo que é moi difícil desglosar eso moito máis, ao final son partidas moi xenéricas, pero é que todo está justificado como gasto en bens e servicios correntes, e non se di moito máis, excepto de limpieza, que sí que vai algo para personal, o resto é así. Entón, tampouco podemos quitar grandes conclusións de aí. Pero sí que é verdad que destinamos máis de 50% ao gasto corrente. É unha cantidad moi elevada do posto, que non, a mí non ten unha justificación suficiente. En canto aos investimentos, hai 3 pistas, 221.000 euros en total. Eu non vou entrar a se deben ser estas, se deben ser outras, porque as necesidades son moitas, e ao final entra dentro da valoración de cada un, e podo considerar outras máis urgentes que estas, e ao final os vecinos tamén cada un tira un poquinho paso a fora. Non vou entrar. Sí que aquí dixe usted, pareceme unha inversión, pois sí, positivamente razonable, que a de Francelos, que así unimos toda a carretera e damos de servicio, e conseguimos ir. Levábamos anos pedindo a conexión sur, cara Bertamilán, hai moita xente que traballa lá, e parece-nos importante. Despois, vexo que en complementarias que dan unha pista de Albajeira, a DPS, que é de 402, imagino que a mí quedou en complementaria a espera da mellora da DPS 3402, como que en esas obras. Porque me extrañou, porque se foron quitando todas para diante, que só quedou esta de Claro, si complementaria. despois hai os entronques que hai, xa ves como van a quedar, que non o sabemos. Pues a veces hai que había que corregir algo, precisamente. Ese motivo, non? Porque vin que se foron quitando outras variantes, só quedou ese, e dixen, igual están esperando a que se faga. Supone que xa pronto se empezará. Sí. E por último, referíndome a eso, os criterios que ten cada un e da mellor das débedas históricas que temos, quero incidir que de aí na carretera que vai formalizar Chisca, porque creo que esa carretera que sei dúas fases creo que xa vai pidindo. Ademais é unha carretera que dá moito servicio, que lle dá unha salida ao sur da parroquia de Buxana, creo que é moi importante. Pero aí xa digo adiante, xa teño máis unha vez que queremos facer os desmontes antes. Os desmontes xa, pero ainda non se fixaron. Non, estamos conseguindo os permisos para xa, pero sacar a non terra con moitos anos, por os veciños para el terreno. É unha obra moi grande e despois poder os problemas que son eso non, pero hai que terlo ben claro. E nos vamos a eso, porque podemos nos ver ¿Cuántos anos levou aquí? Xa levo 10 anos, eu creo que levo porque estou e todo. Bueno, no, pero bueno, como tú, Xa sei que as cousas van lentas. aquí pero creo o que que nos pasou agora con esto, con a cantidad de agua que caeu, cuidado, que están aquí concejales, non son serias, esas son cousas extraordinarias. foi terrible. Non pasou nada, que vícimas non hubo, xa dixen humanas, e o resto pasou unha mala suerte, habemos de ir entre todos, todo o mundo ir arreglando, pero pudo haber pasar calquer desgracia. Eso que hai que tratar de evitar na medida do posible, que é a preocupación máxima que temos. Sí, bueno, pero pudo pasar calquer desgracia. É unha partida Nunca se veu, é que o gasto nunca se corrente para destinado a eso. Hoxe, aquí que había estado aí na Montesa, comentando unha persona de arriba, de Vilariño, me dixo que, claro, que el mismo, dixo que na súa vida ten 80 anos, dixo que nunca, non me acorda que semejante cousa, pensou que iba a levar todo. Pois estamos falando dunha zona alta, porque Vilariño é unha zona alta, non estamos aquí no río, mira onde está Vilariño. É dicir, o que pasou ali, que trouxeron semejante cantidad de agua, que pudo arrastrar o coche que grababa ali, que pudo pasar calquer desgracia, na montaña. Ya estamos falando de que, cuidado con eso. Mira, Ramón, a mí con estropeou moitas cousas me gusta facer demagogia, pero eu recordo que cando aprobamos o plan contra incendios, o plan municipal contra incendios, xa che falei do plan de inundacións.
porque era necesario. Pero bueno, E ainda estamos indo tarde con eso. A mí me gusta, non vamos a recorrer a que pasou No, eso, eso, bueno, bueno, pero nós temos que prever o que pode chegar a pasar. eso sí, pero Que ou xa sei que despois ocorren as cousas que ocorren e faz o que se pode. Pero Tampouco falamos de demagogia porque vamos tarde. usar unha man para poder limpiar na medida do posible, que ten auxilio, que en eso estamos, son técnicos aquí, xa vamos traballando eso, nós normalmente estamos aquí a limpiar en lo que nos dan a nosa autorización, que haremos que non nos dan a autorización, porque xa lle dixemos que ya no pleno, e donde nos deixan, pues, estamos quedando moi ben, e Sí, xa veña bien, a outra téñeno, para facer, lógicamente, van vir eles, sacar troncos do río, bueno, van facer limpezas aí, porque é terrible, porque non son, foron incluso, foron non sorprendidos, impresionados, non foron sorprendidos. Xa, Ramón, pero que Claro, che se aí vendo isto, o que teñen é que poñer e aportar, porque nós aquí temos as nosas palas, os nosos criterios, que a economía que temos, estamos facendo un esfuerzo económico bestial. Ahora estamos axuda que non la gastando sobre medido, fan ben gastar porque hai que gastar, porque é necesario, pero non tiñamos unha previsión, non tiñamos un plan de emergencias para esta situación, e xa faláramos desto fai 4 anos, e cando fai 2 anos, en 2022, fai 3, saliron os actuacións de Augas de Galicia para zonas inundables, que lle deron 2 proxectos, un proxecto para Vargas, outro para Padrón, aquí non temos nada, aquí ninguén protestou, o único que protestamos fomos nós. Non protestaba, que fixeron, por exemplo, a limpieza dos cauces, o pasa que empezaron por Padrón, comunicaron en Padrón, pero non vieron a Rois. Pero aquí levamos anos e anos con problemas, só que iso se grabou. Pero é a segunda vez. É verdad que ocorreu unha situación É excepcional. a segunda vez que limpian aí. Vale, entonces non é o mismo, está claro. Entonces nós, estamos aí, eu creo que actuamos ben. Estamos actuando ben. Eu non estou falando sobre a actuación, estou falando sobre a previsión. A previsión, eu creo que... Evidentemente, eu aí non me vou meter porque foi unha situación excepcional e facemos todo o que poidamos. Eu dixen máis dunha vez, pero eu creo que está... creo que se está facendo é importante. Eu digo todo fora, isto vamos salir a problemas ca xente, a sacar a personas, o que xera falta, que non ocurrir ninguna desgracia humana. E o resto, isto estou colaborou a medida de tamén, que o noso deber que estuvemos ali, eu tuve ali, é como a mí, os servicios de emergencias, estuvemos todos ali con medo que tiñemos que pudera pasar a carretera, pode pasar a carretera, e un coche a mil pasa e laste por fondo e morres. Entón, bueno, digamos que dentro do mal, vamos pouco a pouco das cousas. Unha última cousa sobre o POS, que é o relativo á amortización da débeda, que vimos que se destinan 116.000, non me lembro. O ano pasado 39.000. Vale, isto detraese do POS Plus adicional 3/2025, porque xa sabemos a cantidad. Vale, eso é porque ahora a Diputación obriga, xa é dicir, fai eles prácticamente el oficio. Vale, era simplemente para aclarar eso. Bueno, Nos abstemos. Nos a favor. A favor. Sí. Vamos entonces ao punto número 3, que é a aprobación do orzamento municipal do Concello ano 2025. Porque usted tampouco ten desta volta nada que... Non sei, nós normalmente temos un presupuesto que é o presupuesto máis alto da historia da Rois, son 5.400.000 euros, estamos contentos de poder tener isto aquí, e logo, non sin dificultades, pero bueno, aquí está. Nunca hubo un presupuesto de ese mercado. Vale, a ver, pues empezó por aí, por o tema da envergadura, que me parece a mí un pouco ficticia e irreal, vamos a ver. Sí, unha parte da subida, por exemplo, dos ingresos está en base a unha suposta incremento na futura recaudación que varía dos impostos directos e indirectos que vostedes consideran que se vai a producir porque é un futurible un tanto futurible. Vamos ver, non sei se teñen bola de cristal na que poden ver de onde se van a vir eses ingresos, pero entón, a partir de aí, todo o orzamento basado neses supostos ingresos que non podemos asegurar que van a vir, bueno, hai.
porque non se van a poder facer os gastos que se debe facer, si os ingresos que vostedes din que van a ter non se teñen efectivamente, e eu falaremos de aquí a final de ano, pero asegurolle que non se van a reducir. Entón, eso por unha parte. Entón, creo que sempre é necesario, de alguma forma, prever unha serie de ingresos para poder logo facer un orzamento no que se prevea unha serie de investimentos que son necesarios para o Concello, pero neste caso me parece que están demasiado inflados eses supostos ingresos, sobre todo pola vía dos impostos. Despois, pola outra banda, destina unha partida xeral para investimentos a de infraestructuras que está aí de 120.000 euros, na que non se especifica en que o van a investir. É dicir, como xa decimos de todo en outras ocasións, fan partidas xenéricas que non nos permiten, polo menos, nin a nós como oposición, nin aos veciños e veciñas, ter esa previsión de cal é o seu proxecto para o próximo ano para o Concello, en que o van a gastar. Sei dime que sí, pero é que non. Entón, claro, non sabemos que infraestructuras son as que se van a mellorar, que pistas, que tal, aparte das que están incluídas no post, non podemos calculalo. Como vai a tirar aí? Seguramente, como fai habitualmente, a base de contratos menores, de arranxos por aquí, de pagar sumiso por aquí, que fagas unha sabiagada de obras do Concello, que é lícito a certo punto, pero que impide efectivamente esa previsión e ese control da actividade. E sobre todo é funcionar a base de improvisación, en moitos casos. E despois, aparte desta consideración xeral que logo despois o que se limita ao orzamento é a reproducir o que son gastos fixos dun ano para outro, as partidas que veñen sendo habituais tanto por gastos como por ingresos e sobre todo as actividades de rutina, pero sin maior innovación, e a mí preocupame efectivamente moito o tema dos ingresos. E logo teño unha dúbida importante que é respecto ao tema do lixo, da tasa do lixo. Porque en abril deste ano entra en vigor a obriga que exixe que os concellos repercutan o 100% do custo do servicio de lixo. E vostede na previsión de ingresos sigue mantendo a tasa tal como está ahora actualmente e, sin embargo, a tasa, o custo, non é que se duplica, non, casi se triplica. Sí, está claro. Vale, entón, non considera que iso está un pouco incumplindo a legalidade ou que non ten unha previsión real de que vais a actualizar esa tasa, porque esa tasa non a actualiza. Realmente faría falta máis todavía, pero estamos aí negociando e valorando outras cousas. Pero non é o custo, estou dicindo a tasa. O que se recada para a tasa ten que ser o mesmo. Xa sei, pero non estamos valorando que, lógicamente, que si costa moito, como somos os cans, estamos falando de que non tiñemos nada, e desde esta lei animalista estamos pagando 80 millóns anuales, 35.000, cando antes non pagamos nada, máis que 3.000 anos. É un ingreso. É un ingreso para no, estamos falando do gasto. O gasto son sobre 600 millóns aí, que claro, se fala da recaudación que vamos a ter sobre o lixo, pero se o costo é menor, intentamos que sea menor, estamos valorando isso. Pero menor que a recada é imposible que sexa. Pero non é o mismo subir, lógicamente, a algo, ou nos estamos negociando, lógicamente, xa levamos... A ver, se este é o orzamento do ano que ven e xa prevé este ingreso, xa de partida hai un volume moi importante do que son os ingresos do Concello que van a ir nesa partida e que non hai ingreso que os... Se sumamos todo o ficticio da recadación por outra vía de impostos, e que, francamente, este orzamento é un pouco bastante bluff. No. Sí. Pero bueno, usted é normal que mire así, pero nos que fixemos, que consideramos que é realista é o mismo presupuesto. Para aquí por veciños e parveciñas. Falamos de todo un ano, pero saberá como o tempo vai nos dar a razón. Pero sempre me está dicindo o mismo. Sí. Sempre igual. Pero bueno, eu, lógicamente, non debe escoitar. Bueno, ten a palabra. Sí, bueno, mira, xa que estamos co tema da tasa do lixo, como defender, porque, francamente, eu sí que quero que me expliques. Por que sigue a mesma? Porque sigue sen unha estimación? Non, porque a verdade é que non marca. Habría que subir a tasa, de momento se recada eso. Mentre non se suba, ti non podes trasladar aos orzamentos.
Pero é a previsión para A previsión. 2025. No, porque me chamou a atención, chamoume moito e dixen, ostras, non Pero creo teríamos que haxa un las- error las- nesto. A mí no sé. Igual habría que subir a tasa, sí. Pero mentre non se materialice, non o poden meter na estimación. No, a É por estimación, eso. sí, igual que primeiro van a recadar ese tantos por imposto de obras e o poñen así, poderían dicir que van a recadar tal porque teñan previsto subir a casa, pero non queren. Que eso tiña de lo que calcular. Porque esto minera, nós temos como a tasa, a parte ahora mesmo está bonificada, entonces entendo que hai unha partida de gasto que vai aí, a decir, reduciría un gasto, ¿no? É dicir, esta contas adulteraría, non sei, bueno, cambiaría. Cando chega ahora, pues mira, non lo Cando chega o recando, o ano que ven, outro aquí están falando de A mí chamou a atención. de Por lo eso que quería está que pasando nos na planta, hai moitas cousas, inquietudes que hai aí, non sei o que pasa, nosotros non estamos a espera. Bueno, pero vayamos para Pero onde bueno, vayamos, por dentro que vamos ahora é a a Rois, obligación. deberíamos ter previsto que este ano vai seguir así, que o pai tiña que estar planteando nos orçamentos. Bueno, É dicir, non somos rápidos ou non sodes rápidos, Bueno, por iso, vamos vellos. nos queremos que está, o sea, que vai ben, nos de muitos presupuestos sempre levamos adiante e acabo, e está claro, non hai outra cousa, verdad? Mira, non aclarou esa partida de 120.000 euros que van para a creación e ampliación de infraestructuras, concretamente para que Hai varias cousas. unha que está no apartado de investimentos. Que hai unha partida, aquí está. Creación e ampliación de infraestructuras, 120.000 euros de aportación municipal. Pero claro, non é claro para que clase de infraestructuras. É la de pequenas obras. Sí, pequeñas obras, sí, gasto corriente. Sí, aí está. Para diferentes Sí. pequenas obras. Sí. Nos o que temos aquí, por exemplo, aposta un funcionamento do Pai do Dile, temos o local, o centro de atención temperá, estamos Eso é a parte, non o centro de... No. Pero se teñen as súas transferencias propias, Esa ten as súas Axuda, transferencias sí, e a que parte, dicir, non ten sí, todo. que son cosas. E isto, non metemos un gasto corriente porque, lógicamente, hai moito, se non tuveramos partida ninguna, cando ocorreu isto da inundación e todo eso, temos que ter algo para facer iso urgentemente, senón non podíamos facer, está claro. Como se fai? Hai que facer urgente, que o que pasou aquí é unha desgracia, entón hai que actuar rapidamente. Entón, por eso deixamos estas partidas de cartos para poder actuar inmediatamente, que é o noso deber. Nos chaman aquí, as incidencias son, nunca nos agarra por miles, pero casi. Diariamente. Colapsos hoteleros, o cual hai que actuar rápido, pero xa hai que ter dinheiro disponible. Vale, agora que fala do PAI e do Centro de Atención Temperá, en todos os orzamentos redundan un poquinho e rondean sobre estes dous centros, porque entendo que son dous, pero non me quedou claro, porque técnicamente son dous, pero claro, é que faltan tamén moitas actas das xuntas de goberno, decretos de alcaldía, entón non temos información actualizada. A mí me parece que temos un convenio firmado Claro. para facer iso. Claro, o que quero preguntar, por exemplo, al lugar do local de Centro de Atención Temperá, 8.000 euros, entón entendo que é outro local, non é a Escola Unitaria do Urdín, isto vai noutro sitio. É que iso non é un centro de atención. Claro, que isto é para nenos de 0 a 6 anos que teñan certos problemas falando no seu desenvolvemento. Sí, menos e menos. E iso non les vai facer o... Bueno, nos idea Aquí non temos esa información. Sí, pero eso. Aquí no colexio de Rois. No, é aquí en frente a Piluca, en baixo. No colegio non, que non hai sitio. No... En baixo de Fernando. Ah, non é de Fernando. Vale, que como vin a lugar e todo isto. Claro, hai un lugar. A condicionamento local, se teñen para gastos de funcionamento. Sí, claro, que é o que tú sei, para a condicionamento É que se vai a facer un convenio ca Xunta. Casi, sí. Gasto de funcionamento, Entramos varios concellos. 108.000 euros, que xa é unha cantidad importante. Claro. Gastos de funcionamento, porque tanto a previsión de nenos hai... 90 e pico. 90 e pico nenos. 98 en principio. Pero entramos lá, Fesures, para... Somos conveniados. Somos 5, si, o Fesure Borges. E cantos somos? Somos Valga, Cesur? 5. E cando ven o convenio tamén. Nós xa temos o convenio. Si, vos ou temos, Bueno, pero temos temos para facelo, o sea, para o que é firmado, non é? cando ven a pleno. Cando É que eu estou para o alquiler. No, é que non vou a pleno. Eu estou buscando, É e que xa o ouso me convenio pasou. ten que vir a pleno. Cando sea, o que nos diga a nosa xunta, que de principio, cando eles nos damos o dinheiro, estamos para invertir, lógicamente, con todos os concellos.
Despois está o pai de Unha cousa moi importante. o pai de Urbible, que entendo que se están as obras acabadas, pero si Estamos cas bases para sacarlo xa. cando teñen a previsión de Un mes e algo. un mes e algo. E vexo que o gasto de funcionamento son 65 millóns, a verdade, me parece. A mí parece un Pouco. claro, creo que a Xunta destinaba 37.000 ou 50, sí. Home, xa está acabado. Para cantos menos? No, pero o funcionamento é o día a día. 20 20, son 20. Pero E como se vai xestionar? Directamente ao Concello, unha empresa privada? Estamos valorando eso. A da Xunta que nos diga. Xa, que me dixo? Que está casi inminente para Non, está acabado. pero para empezar a funcionar. Sí, para mas estamos capaces. ou queren esperar ao comezo do curso. No, pero queremos xa, porque canto antes empece tamén se As bases. todo eso. A ver, no Canto sei, antes con empece. a matriculación ou nada. Xa, Bueno, Quero dicir, isto non sirve así. Nós tanto como podamos, cando nos diga se é unha empresa que está entendo que teña que licitar o servicio. Claro, sí, pero bueno, estamos aí. Canto Pois antes. son moi optimistas por 62.000 euros. digo, porque os A mí monitores, parece os pouco, salarios a mí aí non están parece incluídos. moi pouco. Os salarios aí non están incluídos. No, pero nosotros tuvemos varias reunións con xente Que se pode facer por salario, pero parece moi pouco. que pode que non sea así, todo, pero queremos A empresa, Pero bueno, que pero en principio son os a idea- presupuestos que manexan. Claro, Son os que non vai a definir un mal servicio. No, menor. Nada, parece moi pouco. Entón van a licitar, esa é a conclusión, van a licitar os Se servicios. llama empresas A ver, e que podemos un saber mínimo de dos podemos monitores cobrando 20.000 euros ao ano xa se lleva a partida esa fora. porque os horarios que manexarían de apertura que serían tampouco non como aquí, está, pero xa digo, estamos con eles por todo isto porque a ver, a Xunta ten realmente unha experiencia moi grande, estamos aí mirando de que forma vai o mellor para a ciudadanía, lógicamente, canto antes se faga mellor. Así que está, Claro, evidentemente. está preguntando. Sí. Noso deber é A mí pregunto non me retrasouse, subeu de presupuestos porque as obras encareceron moito, pero bueno, quedou moi ben. Xa se metería, quedou moi ben. Vale, teño unha pregunta máis que o país xa falaremos menos, verdad? Claro, porque vai rápido, porque a verdade é un servicio que é necesario. E mire, non é unha partida específica para a mesa local contra a violencia de xénero, si que hai unha partida de que é 22.615 de actividades de promoción da muller, que son 9.000 euros, pero entendemos que aí non se pode meter eso. Non sei si isto... A ver, eu falamos o outro día e en principio decidiron entre todos de meterla na partida esta de promoción á muller ou da mesa local contra a violencia de xénero. Home, mesmo non é. O mesmo non é, a ver, este ano pode ser... Eu, máis da miña opinión, podría se parchar así, pero eu creo que debería ter unha partida específica. Sí. E tampouco vos costaba tanto. Quero dicir, sería pues, decidir a cantidad e marcar outra partida específica para a mesa. Que hai falado do Pacto do Estado, acordades? Sí. E despois dixemos de metelo nesto de promoción á muller. Xa nos imaginamos que iría aí, claro. Que iría aí porque é a única que se pode meter. Claro. Aí se me permite, É máis falar ese lembra que aí o que faláramos na mesa era que fora unha dotación para que logo a mesa administrara directamente de forma colectiva, pero non que a partida fora do Concello e tuverase que pedir a colaboración, que iso pode pedir igualmente, pero bueno, que o tema era dotalo como se dota a unha asociación ou a un colectivo, para que teña un orzamento propio para funcionar de forma autónoma. Esa era a idea. Entón, non é tanto en que partida vai, senón que sexa unha dotación para a propia mesa. Para darlle autonomía Claro. á propia Por eso mesa. dicimos, pero ver, este ano xa vai así, pero tomar, Claro, sabes? Pero bueno, que Decidimos para que cada futuro debería ter a súa todavía propia... estamos empezando, levamos un ano e Sí, pouco, sí. e en base ao que se gaste este ano, pois, os próximos presupuestos, pois podemos decir, pois son 5.000 ou 6.000 ou o que se gastou e se mira unha partida para poñer, me parece, o mellor, non? Porque este ano só se gastou dándolle difusión ao docín, vale? Bueno, pero só se gastou neso porque a outra cousa que había que facer era cara. Claro. E entón considerou Sí, a ver, pero se houvese unha partida e entrara na partida económica, entón se a mesa vota así, se a partida económica existe, existe.
Claro, aquí, por eso pedimos a autonomía, pero para que teñan a mesa poder para tomar as súas propias decisións. Na mesa se leu aprobado, pero por unha cuestión económica non se realizou. Co cual, solo se gastou isto, pero canto se podía haber gastado? Que non se gastou por unha decisión política, porque non se asignou esa cantidad económica. Esa é a cuestión. Non podes mirar só a cantidad que se gastou, senón canto se podía haber gastado, se miramos así, porque o proxecto sí estaba aprobado por na mesa. Entón, bueno, é dicir, hai que... Quedan dúas cousinas e se arremar, que non son moi... Mira, e hai outra partida, 61947, de adecuación da piscina de Senra, 5.000 euros. Chamou a atención porque o ano pasado xa fixemos aí melloras, non sei o que queres facer, que a mellorar vestuarios. Seguramente, cuidado. O ano pasado que se fixera... No, deixamos igual que... Fixeras a piscina pequena... Sí, deixamos a piscina pequena, ahora hai que... Non sei se sabes que durante o inverno o aire tumbou a valla toda, arrancou bloques, de feito de non acabar hoxe de arreglar ali... Acabar hoxe, non? Sí, é un pouco para revisar Claro, todas son cousas as que quedan aí... E dentro tamén facemos melloras que non estaba así de centrar e estaba... Sí, a ver, que está ben, que tampouco va a cambiar de nada, por eso... No inverno o aire tumbou a valla Eso non toda. sabía. Sí. Está revisada estes días. Vai, o última, mire, unha partida de gastos xurídicos de 17.500 euros dedicada a gastos xurídicos. Refírome a ela porque lle fixe unha pregunta no anterior pleno de cantos litixios estaban metido o Concello, pero é unha cantidad bastante elevada, e non me respondeu ainda. Se tiña un mes, é verdad que ainda non está cumplido un mes para responderme. Hai moi poucos. Non sei ahora mismo de memoria. Vale, respóndame por escrito, eu creo que non sei cando foi, creo que foi o día 10, non, claro. É unha máis, nos estémamos. En contra. En contra. Bueno,